tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, eu de verdade non vos lo vou ter en conta, pero... mal asunto! @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñen dúas persoas, bueno, unha persoa maravillosa e outra. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal, un aplauso para eles. Hai que dicir que hoxe Xulio xe ten un pouco máis de reprise. Xa vas un pouco máis, non? Sí, é doblome, mira. Oh! Atención! Atención! É para atrás. Bueno, que me dis? Non fagas excesos tampouco, Non lle deu tan forte tampouco, No, que va. É todo conto. No, te doía, Cago na leche. Bueno, estamos en día festivo, pero nós seguimos aquí cociñando porque nos gusta moito a cociña. Ademais, é un día maravilloso para cociñar algo espectacular. É das datas. A ver, Sí? veña. Hoxe traemos unha tocalla túa. A ver que nos trae Merchi do Val do Dubra. Para a miña casa, para os meus fillos e para os meus netos, pero con estes dous cociñeiros que temos neste programa, gustaríame que me deran idea de facer o turrón na casa. Gústame moito o chocolate blanco e o de nueces, e algo por aí, a ver se eles me dan alguna idea. Un piquiño para as miñas compañeras da Asociación Mulleres Rurales de Val do Dubra, para toda a miña familia. Bueno, é que pide un biquiño para a Asociación das Mulleres Rurais do Val do Dubra, porque hoxe temos aquí connosco as mulleres do Val do Dubra. Un aplauso para eles, que están connosco aquí tamén. Aí estedes. Aí estedes. Maravillosas. Dicía Merchi que ela pedía turrón. E o turrón como está? Bueno, Ou duro brando, non, espectacular, espectacular. Aí está vendo ese turrón, ese turrón de chocolate, o turrón de amendo, que turrón, mirade as miñas manos, mirade que presencia, Dios, que presentador acabades de ver agora na casa, Increíble, espectacular. Bueno, turrón, que é algo que nos encanta, non? Supoño que a xente na casa coñecerá estes tipos de turróns, pero nós queremos facer algún que outro un pouco distinto. Sí. A ver, Merchi, contanos. Eu estaba pensando en facer un turrón pois para os nenos, e incluso para facer con eles na casa. Hai moitos días de festa, moitas opcións, esta pareceme unha ideal. Derretir chocolate, engadir un par de cousiñas, esperar a que refríe para comelo. Por coteo de que vai ser o teu turrón? Vou facer dous turróns diferentes. Un de chocolate negro e outro de chocolate branco. E a cada un deles, con todo iso que estamos vendo por aí, cereais. non? Con todo iso que está vendo por aí a xente, Sí. que maravilla. E Xulio? pois eu vou facer só un. Por eso vas perder. Pero ben feito. Por eso vas perder. No, vou facer un, pero moi rico, de chocolate branco. Que en realidad ningún dos tres sería turrón-turrón. Claro. Sí, sí, O turrón-turrón é turrón-turrón. Vale, turrón-turrón. Moi ben, bueno. eses son todos os materiais que vai utilizar Xulio Mato, sobre todo frutos secos, Sí, xa non? vos lo explico. Sí. Que tes por aí, Amêndoa, explicámonos. avelá, pistacho, explico ahora. Moi ben, pois, señoras e señores, facemos turrón neste día festivo ás portas do Nadal. No Voltas co Prato quedamos con Merchi Rodal, veña, imos Vamos alá. alá. A ver, Merchi, contanos. Mira, vou facer turrón de chocolate mesturando chocolate negro e chocolate con leite. Ajá. Ademais, voulle engadir arroz inflado, que sería un pouco parecido a idea de facer un turrón como estes de aquí. Arroz inflado de chocolate, que é o que se toma polas mañáns co almorzo, non? Sí. Básicamente. Esto é crema de abelás, Ajá, aí que se estades toma vendo. unha merenda co bocadillo. Isto de aquí que é o que é? Isto que é? Esto é crema de cacahuete, crema de manises, Ai, que é que simplemente manises machucados. E por último tes isto que son Esto como é os... para o chocolate, para o turrón de chocolate branco, son flocos de millo e coco relado. Ola, que guai. Bueno, primeiro que ya hai que contar a xente da casa que xa tes aquí chocolate derreténdose pouquinho a pouco ao baño de María, porque Sí. tens que ter todo fundido, non? Claro, hai que fundir. Para fundilo hai dúas opcións. Queres Ou que lle dé aquí facelo así. voltiñas? Sí. O baño de María nun bol ou no microondas. Hai que darlle toquiños pequenos de 15 segundos. Ah, é verdad. No sacalo. micro derretese faciliño tamén, non? Sí, pero é moi doado tamén queimalo. O sea que vale. se é no microondas son con toques de 15 segundos, sacando, remexendo e volvendo a meter. Mira que ben o derreto, Sempre derréteme antes o de chocolate branco que o do chocolate claro. negro. Estes son dous moldes, dúas Vale. opcións. Imos facer un deles nun molde De de biscoito. biscoito, o Sí. que lle imos poñer un pouco de papel de cociña Ajá. para despois que sexa doado de desmoldar.
es unha opción. Si das. Despois fareino con así, es simplemente ten que facelo ben as Poñerlle bordes, peso, tal, non non sei é? que, Vale, poñerlle perfecto. peso e xa está. Entón aquí vai ir un, neste de aquí. E esta é outra opción, empregar un molde de silicona, que é moito máis doado de esmoldar, pois simplemente despois facemos así, e xa non lle poñemos o papel. O sea que aquí vai ir un turrón e aí mini turróns. Sí, individuais. Mini turróns. De todos os xeitos, a xente da casa que nos chame. 664-483-419, se é o teléfono da Voltas co Prato. Chamádenos, porque ademais de querer saber que turróns come a xente, nos gusta moito sabelo, tamén queremos repartir cartiños. 50 euros dunha vez E 50 euros de outra. Como? 50 euros unha vez e 50 euros de outra, non? Sabe ben, sabe ben. No Voltas co Prato da Televisión de Galicia. É chegado este momento, deixote só. Vale, veña. Deixarme marchar con Xulio. Sí, claro. Sí. Pois veña, imos con Xulio. No vamos al turrón. Pois vamos ao turrón. Pois vamos ao turrón. E aquí ten o turrón, don Xulio Aquí teño o Mar. turrón. Mira, aquí estou, igual que Merche, estou derretendo chocolate blanco, vale? Vale. Por outro Botaches lado, algo ese chocolate branco. ten un poquinho de aceite de oliva, de xirasol, perdón, para que me axude a que quede máis fluido. É que notei así como que tiña... Está ben que te fijes nestes detalles, Un pouco de aceitiño e dixen, De todas formas, o chocolate blanco este é bastante graso, eh? Vale. Vale, e aquí teño outro poquinho de chocolate con leite, que este, non che vou dicir para que, ata o final. Vale. Aquí estou fritindo xa unhas améndoas, porque vai ir con améndoa. Seguimos por aquí, pistacho e abelá. Que tes xa picada. A velá está aquí, que estou xa tes picando. picada. Sí, é que quédame ao Eso que coser. tes que aí que Eso é manteca de porco. manteiga de porco. Eso vamos a utilizar para ablandar o noso chocolate, porque o meu vai ser un chocolate blanco, pero recheo. De manteca de porco. Recheo de frutos secos. Madre Pensei que era un mía, turrón dice que de está manteca. recheo de manteca de porco. Imagínate un turrón de manteiga de porco. Buah, eso é... Eso é... Sí, eso pasa recomendado arterias, recomendado pola Asociación Española de de cardiólogos. de cardiólogos. Os cardiólogos están todos con teu turrón de manteiga. Bueno, entonces, mira, sí, sobre todo os privados. Eso, sobre todo. Queres vir, Cañotas, queres vir facer como ver como fago o turrón de chocolate? Solo é mezclar ingredientes e marchas. Espera. Estás prohibindo a Xulio No, o seu momento de no, é gloria? que é solo Nada, Merchi. 20 segundos. No, pero Merchi, si a min encántame que vos metades con Xulio. Marcho con Merchi. Veña, marcho con Que- Merchi. Mira, é que teño xa o chocolate Que derretido. asco. Sí. Vale. Como Que ben o faz todo, Merchi. Que ben o faz todo, de verdade. Madre 50 mía. gramos de manteiga de cacahuete, eso Ay, que solo son encántame, cacahuetes, non ten nada máis que cacahuetes. A manteiga de cacahuete, por qué? Chamase manteiga de cacahuete, No, pero no, únicamente digo, por son- que lle botas? Porque lle dá moito sabor, queda moi rico. Poderíamos empregar este que é como de abelás, pero Sí, eso vai ser crema despois de para- velás que a claro. xente toma na merenda, non? Coco relado tamén vai, Hola, facemos que rico, 50 coco gramos. Imos remexer todo e botamos tamén uns flocos de millo. Este é o noso chocolate, o noso turrón de chocolate branco. Listo, xa podes marchar se queres. No, ahora non teño nada para ti. Bueno, para a xente da casa, aí debaixo tedes as cantidades, vale, dos turróns que está facendo o Merchi Rodal, e se non xa os anotaredes nas nosas redes sociais. Hola, Xulio. Hola, ahora non teño nada para ti. Deixácheme tirado. Non te enfades, Non oh. enfado, non. Non Pero te movas tan enérxico. se me vai dar un tirón, non? Non te movas tan enérxico que os cadrís son moi Bueno, traicioneros. mira para aí, para as amendoas, que ben quedaron xa. Pues a verdade que sí. Xa están tostadiñas. Entón vamos a deixar que refríen un pouquiño. Vale. Más que nada, para non queimar meu. É o seguinte que vou... Pasado. Que vou... Oye, isto, por exemplo, as garrapiñadas fanse parecido a isto. As garrapiñadas, sí, pero hai que facer primeiro un caramelo. Pero despois fanse así, non? Claro, despois botalos aí, e remexes todo, enchopas todo ben en ese caramelo, e despois estíralo que e deixalas rico. enfriar. Xa fixemos aquí. Xa sei, pero que me Además, creo encanta. que as fixen eu. Sí, mal, seguro, pero bueno, fixos. Bueno, intentei, no. Entón, estás sobre os pistachos, Estou cos vale. pistachos, que o pistacho é, como se dixéramos, o fruto seco por excelencia. Pero mira, para que non te aburres, pois xa me viche picar a velá, Ajá. entón, se non marchas con Merchi, vouche dar algo interesante, vale? Vale. Mira, aquí teño un poquinho de aceite de oliva. Sí. E aquí teño un pincel. Sí. E aquí teño os moldes. Sí. Entón, para que non se nos agarre o chocolate, adiviña que vou facer. Pintar. Vámonos, pintar. Qué interesante. Que pasa? Isto é superinteresante. Sí. Dime algo máis interesante, ti. Pois sabes que é máis interesante que pintar os moldes? Que? Que veña a convidada. Claro, chamar a convidada, así que pase, por favor. Teño medo polo aplauso que lle van dar. Que pase, por favor, Merchi, do Val de Dubra. Un aplauso para ela. Hola, Cañata. Hola, Merchi. Hola, Xulio. Hola, convidada. Merchi. Bótate un pouco para diante. Pouco para diante. Merchi, así dá gusto, eh?
Por qué? No, porque vaya aplauso che dá, Menuda veciñas. peña que traes. Que menos, que menos. Se non despois lévanas. Ah, sí? Aí mismo. Ti queres das que ten xenio? Sí. Elas saben. Elas saben, non? Bueno, Merchi, pedíasnos turróns, non? Unha Facer turróns. recetiña de turróns. Unha recetiña de turróns, e nós que temos moitas receitas vos ou intentámoslas facer bastante ben. Intentan o máis ben que eles. Imos ver que é o que fai, Xulio. Veña, Xulio, contalle. Bueno, Merchi, benvida primeiro. Gracias. Mira, estou facendo un turrón blanco, que vou facer unha cobertura de turrón de chocolate normal, o sea, de chocolate normal, e vou non rencher de chocolate con estes frutos secos que ves aí, que teño abelá, pistacho e améndoa. Vale, a améndoa xa fretín, a abelá xa teño picada, e agora vamos picar, poquinho a pouco, esta está frita, porque podese tostar sin aceite, para min parece máis sabedeira así con un poquinho de aceite. Merchi, ti Promete, estás entendendo a receita de Xulio? Bueno... É un chocolate recheo de chocolate. É chocolate recheo de chocolate. Ti entendes? É un turrón, Bueno, turrón de chocolate blanco con ao frutos final secos. vamos a saber o que sabe. Eu creo que ao final vais a ver, pero non me estou entendendo moi ben. No, vamos a ver. Vamos a ver. Aquí vou botar, vou explicar a Cañotas. Sí. Explica yo a Cañotas. Se entende Cañotas, vai entender todo Galicia. A ver, veña, va, pouco a pouco. Aquí pintamos aceite. Ajá. Vamos a botar unha capa de chocolate blanco. Vale. Vale. Vai a refriar. Vale. E dentro vamos a facer unha mestura con chocolate branco, con ca grasa de porco, ca manteca e os frutos secos. Vale. E vamos a rellenar. Sí. E vai volver para a nevera. Sí. Eso vai a refriar todo. Sí. E vamos a desmoldar e vamos ter un turrón de chocolate blanco recheo de frutos secos. Un aplauso. Un aplauso. Un aplauso. Entendeche? É o único que entendín é que vámonos Pues non rellenar entendeu. e vámonos Pues non meter na entendeu. neveira. Vámonos rellenar e vámonos meter na neveira. Mais ou menos así. Si entendicho? Mais ou menos. Sí, Sí, más sí, o- más sí. o A min menos. con eso vale. Más o menos, sí. Pero creo que Merchi Pero máis Miña- claro. miña- máis, tocaya. a túa tocaya ten máis facilidade de palabra. Pues falou. Bueno... Enténdense Falou. moi ben as cousas. Sí? Sí, mira, vente comigo, vente comigo. Hola, Merchi, Madre mía. tocalla. Bueno. Duelo de Merchis, no voltas co prato. Atención. Teño feito xa o turrón de chocolate branco, que lle engade fixen derretendo o chocolate branco, poñéndolle un poquiño de millos, flocos de millo, crema de cacahuetes, e tamén un poquiño de coco relado. Ahora, damoslle uns golpiños, isto ten que refriar na neveira. Deixamos aquí, despois poñemos os dous xuntos, porque agora vou a facer o turrón de chocolate negro, que este sería como facer un destes, pero na casa. Entón, voulle poñer o arroz inflado a este De chocolate son negro. como o do almorzo dos cativos, sabes? Aí está. É moi chulo para facer na casa. Se tes netos, pois isto porque é simplemente derreter chocolate, que eles me mesturen, sabes, con unha culler, mesturar todo e Que non quere despois... nenos e chocolate na cociña, eh? Xulio, ti atende a túa receita, Ideal, gracias. Deixamos que despois empregamos ese. Botámoslle o arroz inflado Ala. e botámoslle tamén unha cullerada para darlle saborciño así a froitos secos, botámoslle unha cullerada de crema de cacahuete. Encanta a crema Que de isto cacahuete. simplemente é cacahuete machucado, non ten nada máis, nin aceite, nin nada. Isto é simplemente os cacahuetes. Por Merchi, E agora en todos Merchi, os supermercados atópase. ponte aquí no medio, por favor, comigo. Pensei que me chamabas a Vamos mí. deixar... Claro, que agora teño un problema, No, ahora tes dous. Teño dous problemas, dúas Merchis. A tres comigo. Dixo Xulio, a tres Dixo, comigo. tres con eles. Que cruz de vida, de verdad, que fixen mal na vida, eu. Bueno, Merchi, teño que preguntar, antes de sentarte, cal das dúas receitas que eres ti que che pode gustar máis ou de momento... Moi interesantes as dúas. Ajá. Aquí hai un ingrediente que non me gusta. O coco. Vamos, xa sabía eu, Cambiou a cara cando me dixe que Xa cambiou. sabía eu, Bueno, pues mira. Pero eso non quere decir que ao mellor despois non me decante por esa receta. Claro. Eu que sei, hai que probar. Nunca se sabe, ainda está a tempo de quitarlle o coco. Xa está dentro, xa non hai nada que Bueno, facer. Merchi, vouche pedir que vayas ali á zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Sí. Un aplauso, a ver ese aplauso para Merchi. Do Valdedura. Gracias. Ai, señoras, señores, o turrón é un invento delicioso e que nos fai moi felices sempre por estas datas, pero, polo visto, levamos miles de anos dándolle voltas á receita, porque mesturar froitos secos con mel é, evidentemente, unha idea fantástica, queda saboroso. Faise nun momento e actúa como conservante natural, algo que antes era moi importante. E xa logo, todo dependía da zona. Se había moitas abelás, pois turrón de abelás tocaba. Se había meneiros, turrón de amêndoas. Piñeiros, turrón de piñóns. E así, ata o infinito e máis alá. Como ben sabedes os máis larpeiros, no mundo do turrón non existen límites. E por fin,
no século XIX pasou algo importantísimo. Inventouse o turrón brando, o de Xixona, que ten agora a indicación xeográfica protegida, e con el a zona dos nosos turróns aumentou de xeito estratosférico. Pero, bueno, ese é xa outro conto. Hoxe, o que queremos é animarvos a facelo na casa, xa nos contaredes que tal vos vai en @voltascoprato. Aí é onde están todas as receitas. E aí estarán tamén os turróns de grasa de porco, de unto, os turróns que manteñen viva a curva de felicidade como a miña Mira, Cañotas, que eu teño que traballar. de Xulio Mate. Mira, temos o molde que xa está montado, como ves, todo ese brillo de aceite, con aceite de oliva, vale? Vale. E agora, este chocolate branco que xa está derretido, pasámoslo por toda a superficie, que ao principio ves que resbala un pouquiño, Ajá. pero insistimos e según vai refriando e cubrimos todo o borde, que este vai ser A o que vai cobertura, non? a encapsular o noso turrón. Vale? Encapsular. Encapsular. Vamos, non encapsular, é unha broma porque outro día facíache moita gracia o da cápsula. Sí, sí. Entón, agora, mira, por unha vez vou facer que te sintas sutil. Ábreme a neveira aí. Faime un favor. Atención. Un aplauso para Cañotas que vai abrir a nevera, por favor. Vou traballar. Vou Mira, traballar. vamos a deixar, Espera. son uns minutos. Espera. Non me digas que ainda sigues con... De verdade, eh? Bueno, poñemos aí herniado. uns minutos simplemente para endurecer un pouquiño o Xefa, chocolate, necesito vale? unha baixa, eh? Necesito unha baixa despois disto. Bueno, que e o máis? resto- Deixando o aí a resto- refriar. Vale, e o resto do chocolate traémolo para aquí, Vale. vale? Moi ben. Entón, mira, Algo máis que me queiras contar? sí, que ahora vamos botar produtos secos Ajá. e a manteca. Aí vai. Aí vai a manteca de porco, Aí que vai. moito che gustaba. Con isto que facemos? Que cando a refríe, Eso que facemos? o chocolate non quede tan duro. Con iso que facemos? Bueno, pois, tupir as venas. Por exemplo. As arterias. As arterias, subir o colesterol. Claro. Pero disfrutalo moito. Claro, aumentar o riesgo. Cañotas. Pero mira, O risco coronario. o riesgo coronario, todo. Bueno, antes de ir con Merchi Rodal, que sei que a teño aquí esperando. A ver, Merchi, que, estás ben? Non, hai que... Estás ben? Sí. Estaba esperando a que viñeras para... No, pero ven, ela, ten, que afán de protagonismo ten esta muller hoxe. Ven aquí. Imos facer a pregunta de concurso, a repartir cartiños os tres como se nos quixéramos moito, vale? Como se fóramos amigos. Que froitos secos utiliza Xulio no seu turrón? Amenda, pistacho e abelá. Esa Ti os amenda. tres. Sí, amendoa, pistacho e avelá. A mí Pero con os que, tres, con que me dous. digan dous. Dous, eso é. Amendoa, pistacho e abelá. Amendoa. 664-483-419, chamádenos ao Voltas co Prato, aí o tedes. Amendoa, pistacho e Pistacho e abelá. abelá. E agora sí, aquí está a deusa. Xa está. A deusa das tortas, dos turróns e da vida rosa. Dos terros, A ver, dos turróns. Xa teño a mistura feita, co chocolate derretido, o arroz inflado, a crema de cacahuete, entón vai para dentro. Hola. E quería que veras, ves, liño un poquinho de forma, pero non pasa nada, agora co peso xa baixa, vale? Aí está vendo a xente as cantidades. Aí. Para a preparación, 170 gramos de chocolate con leite, 60 gramos de chocolate amargo, 45 gramos de crema de cacahuete e 160 gramos de arroz inflado. Se tes un molde máis grande, fas o doble. Home, xa. Isto é para este molde. O doble, Mais ou multiplicar todo por dous, Cañota. Facemos así. Deixamos, poñemos ben. Isto ten que ir á neveira tamén. No, isto vamos a esperar un momentiño, poñemos ben no fondo e despois con ese chocolate que deixamos aí e con esta crema de abelás facémoslle unha capiña por riba. E con esta crema de velas. Sí. Ten boa pinta, eh? A que sí. Entón, valo cubrir todo por riba para que teña a súa Deixamos capa. así, ves, Vale. tes unha capiña con arroz inflado e agora Moi ben. mesturamos isto con isto. A crema de vela botala no chocolate ese, moi lista. Sí. Moi lista, para que se derreta ben aí. E como ese chocolate está aí quentiño todavía, agora remexemos. Isto ben. vai a ser a capiña de arriba. Moi ben. Hola, Julio, que tal? Hola. Eu vou ir coller os meus, que xa está un pouco resfriada Queres ir aí? a parte de fora. Mira, A ver. ves? Mira, hasta cambiou algo de cor. Está me gustando o programa porque xa falto eu aquí. Xa non teño que estar, dadesvos conta, xa van, eles xa van ao seu ritmo. Sobra, non falta. Sí, eso, sobre, máis ben. Sí, sobre. Temos, como Exacto. che dixen, este chocolate que xa adurece, ainda ten que adurecer algo máis, pero bueno, xa Vale. vamos a facer como que sí, vale? E agora metemoslle o noso recheo de froitos secos, De que? manteca de porco, De que? abelá, pistacho e amêndoa. Bueno, facilísimo. E agora que Encuentran facemos regalaos. eso é un regalo. Ves? Ves? Ves, xa está. Ves? É que era moi fácil.
como este turrón de facer. Xo sabía, déxame sacar isto de aquí, anda, déxame sacar Aló. isto de aquí. Imos falar coa Que che xente de mandou Touro, creo que imos falar con Isa. Isa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como Moi estás? ben. Eu ben, e vos? Bueno, non nos podemos queixar entre chocolate. Sabéis que moi ben con ese chocolate de Xulio que vai estar delicioso. Bueno, Moitas gracias. eso dilo ti, Isa. E dixo ben. Gracias, Isa. Eso dilo ti. Agardo que sí, pero ainda non o sei. A ti gusta o turrón? Bueno, a min gustame todo que sexa dulce. Todo que sexa dulce, non? Vale. Pois como amigo, que pasa que eso a veces é problemático porque se hai que cortar un pouco, non? Bueno, nestas datas non. Eu non teño problema, Bueno, vale, pois mellor para Por ti. ahora. Seguro, Isa, que queres 50 euriños. Bueno, e como ti vexas, se os merezco, Home, eu por min douchos, pero tens que acertar. Xa tes Vale. 25 xa casos tes. Eso, xa casi tens 25. Vamos alá. Que froitos secos utiliza Xulio no seu turrón? utiliza velás, pistachos e amêndoas. Aí ben. 50 euros que marchan para Touro. Veña, moitas gracias. Un bico grande, Isa. Si ves por Loxo, ven por aquí, que vivo aquí ao lado da iglesia. Por entonces vives cerca da miña familia, que eu tócame un pouco aí ao ferro. Un pouquiño. Sí, xa o sei, xa mo dixetes. Veña, un bico. Hasta loguiño. Un bico Chao. para vos. Hasta boa loguiño. tarde. Chao. Bueno, ti que, machucando? Estou pa nevera xa. Eu tamén. Ya necesito isto que, polo menos, un par de horas que refríe. Así que, a ver se faz mellor maxia que onte. Queredes ir os dous á neveira? Veña. Venga, va. Atención que vou Diga. traballar por segunda vez. Arriba, é que está a jornada partida. Oxe. Está a jornada partida. Veña, va. Veña, eu vou para arriba. Dale aí. Oye, dale che todo aí. aí. Sí. Que traballo. Dúas baixas, xa. Sí. Dúas hernias de disco. Dúas hernias. Madre mía. E ti por que sigues picando? Porque sigo picando porque vou decorar o meu turrón. Xa que só teño un, terei que facelo completo. Vale. Entendes? Pois sabes que vou facer eu? Pois seguro que vas falar co público. Bueno, se me deixas. Home, non te vou deixar, sí. Pois veña, imos falar co público, do voltas co prato con Merchi do Valdo Dubre. Veña, vamos alá. Agora, este aplauso sí que é para mí. Aí está. Estuvo ben, pero o aplauso foi mellor para Merchi que para min, Todo hai que dicilo, Aí está, Merchi, aí está. De verdad. Ai. A ver, como estás? É a segunda vez que se poñen de rodillas cara a mí. É a primeira vez... A primeira vez ainda non foi tanto, ainda non se puxo tanto, Ai, non? Ainda non foi tanto. Non? Que che dixo esa vez? Mi madriña. Teño que dicilo, non. Non. Pediríache matrimonio. Efectivamente. Vale. Pois eu non me ia pedirche Non me matrimonio. digas eso. Non me ia pedirche matrimonio. Pero, bueno, se queres pido-cho, Non, por vale. Dios, non. Vale. Estamos ben así, tanto ti como eu. Estamos ben os dous? Estamos perfectamente. Eu non sei como estás ti, eu estou perfectamente. Eu tamén, estou de maravilla. Eu estou de maravilla. Vale. Pero, bueno, Eu alegro-me. si ti necesitas que che pide matrimonio, pídecho, No. En directo aquí diante de toda Galicia, No, que está o outro mirando para nós. xa. E igual tamén está a miña querida. Bueno, pois que sufran os dous. Que sufremos. Ou quedamos así. Ou quedamos así. Vale, quedamos así. Millor. Bueno, a ver, que che parecen os turróns? Genial. Sí? Sí, eu creo que vai salir dai algo moi interesante, de calquera dos dous, Sí. Coiches ideas, pensas facelo cos netos? Sí, penso que sí. Sí. Sí, o de Merchi para os meus netos, que creo que é o ideal. Pero... O de Xulio para min. Vale. Entón, os netos fan outro e ti Eu fas o fago de de Xulio. Vale, non Vale. está mal traído. Pero os netos prestaránse para isto ou son rabudos? Non son rabudos, son algo pequenos. Ai, bueno, pues cando medre un pouco. Pero cando medre un pouco. Xa sabes que isto todo queda na web da televisión, podes ver cando queiras. Mirámoslo cando nos dé a gana, sí, señor. É así. Bueno, pois vamos dar un aplausísimo enorme a Merchi por estar connosco e en 2 minutos vas probar. Vale? De acuerdo. Un aplauso. Muy bien, dice señora. Muy bien. De verdad, dá gusto cando ven a xente vernos. Eu paso moi ben co público. Tens que traballar outra vez. Outra vez? Temos que ir os dous á nevera. 3 veces? Sí. 3 veces. Sí. E hai xente que fai iso todo o día. Fíjate. E vive. E vive. Veña, imos alá. Vamos. Pamba. Veña. Collo, Colle dei o material. Veña. A ver, para, onde vas, Merchi? Quieta, vale. Que chulo, Que máxia fixeche, mira que Fixados, durito. mira. Tan durito. Mira que preciosidade, quedade quietiños aí que se está vendo moi ben na casa. Mirade que maravilla.
Que auténtica maravilla. Veña, cada un para o seu sitio. Imos ver que é o que pasa aquí, pero teñen moi boa pinta os 3 turróns, porque Merchi está facendo 2. Imos ir facendo a pregunta de concurso, eu creo. Así repartimos 50 eurinhos. Veña, que cereais utiliza Merchi nos turróns? Merchi Rodal, estás aí? Flocos de millo e arroz inflado. Flocos de millo e arroz inflado. 664, 48, 34, 19. Chamade a voltas co prato, gañade 50 euros. E aí tedes, desmoldando os turróns en directo, tanto Xulio Mato como Merchi Rodal. Aí tedes os mini turróns de Merchi. É o turrón un pouquinho máis grande de Xulio. Están bonitos, Está, non? Están bonitos. Si, vamos a chegar ao teu, Xulio, a ver como está. Bueno, pois mira, A ver, o meu como? desmoldeino, como ves, desmoldase Moi moi chulo, fácil, xa que estaba untado con aceite, ves? Damos un toquiño. Ah, claro, a botarlle o aceite. E quédanos, moi ben, ves? Brillantito. Sí, todo. sí, sí. Pero bueno, decorámoslo un poquinho de chocolate, un poquinho dos mismos froitos secos que lle metemos por dentro. Perfecto. E ahora vamos a ver como queda o corte, que por eso é un turrón. ¿Ves? Hola, miro aí. Hola. No sé si se ve. Un aplauso para don Xulio Mato. Que ben. E vou aproveitar para pedirlle a Merchi do Val do Dubre que se levante e que veña, porque é o momento de probar. Outro aplauso para ela. Mira para aí, Que te parece? Pinta, Xulio, que Ten pinta. Que pinta. Bueno, pues vamos a probar ahora. Viste esa cara que puxo, non? De felicidade. De felicidade. Vamos ver o de Merchi, veña, vente por aquí. A ver, arrímate aí a Pero Merchi. de Merchi Desmoldei, quedaron moi... non é menos, non é? Que non é menos, A pinta non é menos, é? Verdad? Vamos a coller estes 4 aí. A que sí? Pero eu xa adornadas un sabía que pouquiño. algo daqui iba bonito iba a salir. Eu xa sabía Nada, que algo Merchi. daqui bonito iba a salir. E agora vamos a cortar este. A ver ese, Merchi. Ai, que Aí. pintaza! Turrón de suchar. Oi, Tal cual. outro aplauso para a nosa querida Merchi Rodal. Que maravilla. Ven por aquí, querida. Chegou o momento de probar. Ponte aquí. E cando queira a nosa convidada de hoxe, Merchi do Val do Dubra, pode comezar a probar. Bueno, a canción dos turróns por excelencia. Mira. Maravilla, maravilla. Está bom? Mira. Estás volvendo á tua infancia, verdad? Como ese bocadillo. É que anuncio. Vamos repetir a pregunta para a xente da casa. Que cereais utiliza Merchi nos seus turróns? Flocos de millo e arroz inflado. Arroz inflado e millo xa nos vale. Sí, Arroz, sí, pero arroz bueno, de millo. Aí está. Veña. Espera, moito. Imos a Mosteiro, perdón. Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola. Como estás? Ben. A ti gustache o turrón ou non? Sí, sí, me gusta, sí. Bueno, pois imos alá, por 50 euriños. Que cereais utiliza Merchi nos seus turróns? Millo e arroz. Moi ben, pois está. 50 euros que marchan para Mosteiro, un bico moi grande. Gracias. Hasta luego, Gracias, muchas chao, gracias. chao. Adiós, adiós. Merchi, que? E agora Tiñas que probar o de chocolate, que non leva coco. Merchi, que? Pero este non se lle nota o coco. Vale. Ai, pois mira, vouche dicir unha cousa. Temos que decidir. De verdade. Sí, dade mamao. Vamos. Así que Merchi, do Val do Dubra, imos alá. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Julio. ¡Xulio Mato! Ahí está. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade con Hora Galega. Vémonos o luns con máis receitas aquí, na Voltas co Prato. Chao. Mañá.